Moi boas. Bueno, benvidos e benvidas outro directo máis do Orgullo Galego. Eu xa non sei cantos levamos, a verdade. Eu creo que xa estamos nos 90. Bueno, tamén dicir hoxe facémolo pois nesta hora porque non podemos facelo noutra, pero para a xente que xa está desconectada, que non poidades estar ao longo de todo o directo, como sempre, xa sabedes que mañá quedará subido na nosa canle de YouTube, tamén en formato podcast no iVoox, ao igual que están ali subidos todos os anteriores, non? Xa temos subido o que fixemos con Lucete foi hai unha semana sobre os petos e ánimas e cruceiros, que a verdade está a funcionar moi ben. E nada, bueno, para a xente que nos estades a ver tamén, animarvos a seguir esta conta de Twitch. E nada, hoxe, como sabedes, vamos a ter connosco aquí a Xabela Olivares e David Cuence. Vamos a falar dun proxecto que teñen entre mans. Como sempre, se queredes facer algunha preguntiña, deixalo nos comentarios. E nada, vamos a conversar nos próximos 45 minutos pois un poquinho con eles para coñecer este proxecto. Ao final da conversa estarei 5 minutos máis porque falaremos tamén das seguintes conversas e de novos proxectos. Tamén, bueno, falaremos agora aí de algunha cousa nova que temos na tenda online e nada máis. Vamos a ver, vou a darlles paso e vamos a comezar entón para non facelos agardar. Hola. Hola. Que tal? Escoítasenos ben? Sí. Vos a min? Sí, tamén. Perfecto. Bueno, vou a poñer aquí a pantallita esta, aí está. Bueno, nada, en primeiro lugar, darvos a benvida a este directo e tamén, bueno, agradecer que estedes por aquí. No caso de Xabela é a segunda vez xa non me lembro que foi a outra en marzo ou en abril, creo que fora. Sí, por aí, creo que finais de marzo. Sí, que, bueno, para a xente que nos está a ver, tivemos unha conversa con Boroa, foi a finais de marzo, comezos de abril. Vou na deixar a conversa logo no YouTube, na descripción, para que poidades ver. Bueno, en teu caso, David, por aquí, bueno, non sei se é a tua primeira vez en Twitch, así en xeral. Sí, de feito, abrín hoxe a páxina para ver de que iba un pouco, pero xa te digo, nunca entrara. Eu estou aí dándolle unha volta para facer as charlas estas tamén, emitilas a vez, bueno, parte do Twitch no YouTube, o que pasa que, bueno, é un pouco lío, pero hai moita xente que ainda non coñece o Twitch e que sí que lle é máis sinxelo acceder ao YouTube, pero, bueno, sempre, como digo, sempre hai unha primeira vez. Exactamente. Entón, nada, nos próximos minutos vamos a falar un pouquiño, bueno, pois, deste proxecto que Tinta de Fol e que vades a ver como está ligado, pois, eso, con Boroa, que, eso, como digo, deixarei a conversa subida posteriormente. Bueno, que é tamén unha banda que está suscrita en Orgullo Galego que podedes ver seguramente nas nosas redes sociais mínimo 2 veces ao mes. Entón, antes de nada, bueno, para que non vos coñeza, sí que vos quería, bueno, pois preguntar quen son Xabela e David, pois que fagades un pouquiño, pois unha presentación, a que vos dedicades, de onde sodes, bueno, un interrogatorio así rápido. Veña, vai, comento eu. Bueno, pois nada, son Xabela Olivares, eu adícome profesionalmente á música, tanto na súa vertente interpretativa como na docencia, dende fai xa moitos anos. Bueno, brevemente, a min sempre me gusta decir que eu son unha persoa que está pois ao servicio da música, en moitas ou en todas as facetas que alcanzo a poder abarcar, non? Son de Vigo, bueno, como xa comentaches antes, son integrante do grupo Boroa, nada, pouco máis.
Xa antes de Boroa xa estiveras, non? Noutras bandas. Sí, a verdade é que levamos tempo xa na música xunto cos meus compañeiros de Boroa, eles tamén integrábamos antes o grupo A Compañía do Ruido. Bueno, tivemos outras formacións, como Oito nun piso. Actualmente tamén formo parte dun dúo de música infantil que se chama Os Jalochos, xunto con Suso Bello, que é o guitarrista de Boroa. Bueno, sempre andivimos aí vinculados con diferentes agrupacións. Bueno, Suso, que creo que anda por aí véndanos en directo, que me falou antes. Non sei se ao final se registrou. Se non se registrou, hola, Suso. A ver, esta vez escaqueouse, pero nos próximos meses eu creo que lle vai a volver a tocar pasar por aquí. Así que, mándolle un saúdo. Bueno, no teu caso, David, pois tamén, eso, presentarnos un poquinho, pois, quen é, xa que te dedicas. Sí, eu son David Cuence, nacín en Rois, agora estou vivindo aquí en Rianxo, desde fai 6 anos ou así. Adícome ao deseño gráfico e á ilustración, un pouco ao muralismo tamén. Bueno, son cofundador dun proxecto que se chama Sintaxe, que é un proxecto educativo dentro do 2018. Que máis? Fixen así para destacado, pois, unha banda deseñada que se chama Dor, que escribiu Antonio Martínez Ron. Despois teño algún deseño de produtos galegos, como é a barallada. Teño algunha cousiña por aquí para enseñarche, se me permites. Sí. A barallada, unha baralla galega, que non sei, seguramente vistedes algún por aí. Despois tamén dunha empresa que ti coñeces, que se chama Tembra, pois tamén fixen o diseño dunhas caixas como esta, con diferentes personaxes galegos. E, bueno, así, un poquinho isto que tiña que contar sobre min. Se non me equivoco, tamén fixeches aí algo que puxemos hoxe en redes, non? Un boneco. Que non sabía que fixeras ti. O palpador. Sí. Sí. Un boneco tamén para Tembra. Sí. No, un boneco, bueno, a xente que nos este a ver, que eu ia comentar logo, pero que vades a ver que temos un boneco a vender na tenda online, que sí, que o deseño é autoría del tamén. Por entrar un pouco tamén, bueno, en materia, por situar, bueno, o motivo desta conversa é este proxecto que é Tinta de Fol, que eu o primeiro que vos quería preguntar que é como, sobre todo, bueno, como surdiu a idea dese proxecto? Como, cando? Vale, pois Tinta de Fol é, por un lado, unha exposición e, por outro lado, é tamén un libro, non? A verdade é que a exposición é unha consecuencia dunha idea inicial, que é a idea do libro, onde compilar todas as partituras de gaita do disco de Boroa, o Clásico Fol. Entón, cando me puxen a facer ese traballo de escribir as partituras, bueno, pareceume que sería interesante integrar a pintura dentro desa compilación, non? Como plantear unha forma de expresión diferente xunto coas músicas. Evidentemente, as miñas cualidades pictóricas son nefastas, así que ese traballo non podería ser elaborado por min. Aí foi cando propuxenlle a David esta idea, non? De facer que as pinturas foran como unha extensión máis de cada unha desas músicas, non? De feito, eu a día de hoxe, cando as concibo, penso en elas como unha parte máis da música, non? Inevitablemente. Agora, el nos contará máis profundamente en que consisten estas láminas, pero solo decir que cando eu lle propuxen a idea tamén, bueno, lle digo un pouco de liberdade no sentido de que ao mellor el veía que non funcionaba, non? Porque a miña idea era que el escoitara cada un dos temas e
a ver que lle suxería e que podía sair un pouco dai que vinculara ambas cousas, non? Entón, producto deste libro, finalmente dixo que sí, producto deste libro, un día, xa cando xa tiñamos o libro bastante avanzado, falando, pois, ocorreusenos a idea de facer unha exposición con ese traballo a maiores da parte do libro. E aí xurde a idea desta exposición, que son 9 pezas, me refiro agora mesmo a 9 cuadros da exposición, onde en cada cadro combinamos a partitura correspondente coa lámina, que, como digo, gustame pensar que xa é como unha extensión máis desa parte musical, non? De feito, para min, a día de hoxe xa é inevitable que cando penso nun tema en concreto, isque baja, vénseme a cabeza a lámina que vai con esa peza. Xa vai como un mito, non? Tinta e folk, que ambas levan o mesmo nome. E esta idea que surdiu este ano a raíz tamén, pois, bueno, que falaremos logo do disco, se é algo que viñades madurando de atrás? No, foi totalmente este ano. Foi despois da edición, da publicación do disco, de sacar o disco, cando xa pasou un pequeno tempo, aí foi cando empecé a pensar que estaría ben deixar compilados eses materiais. Bueno, a min gustame sempre tamén traballar un pouco nesa vertente pedagóxica, non? Na que pensas en materiais para o instrumento. E pensando nesa idea foi como, foi aparecendo o resto de ideas relacionadas con esa orixe, non? Que, ao final, a orixe en sí é o disco e, posteriormente, foi xurdindo o resto. No teu caso, David, eu quería, bueno, preguntarse un pouco, pois, que queres, que buscas, bueno, transmitir, pois, na túa parte, non? Que é o do debuxo. Sí, bueno, eu, basicamente, o que quero transmitir é a descripción da música, tal cual. Describo tal cual pois, o que vou escoitando. Non quixen nin facer metáforas, nin sequera pois ceñirme a, non sei, a cousas que teñen que ver ao mellor con unha composición, non? Desa música ou dese disco. Simplemente o que fixen foi escoitando os temas. Ao principio intentei botar man da improvisación, de pinceladas que van suxeitas ao que vou escoitando, non? Pinceladas espontáneas, pero non estaba moi cómodo con iso e non me gustaba o resultado. Entón, o que fixen despois foi ir escoitando os discos, os temas, pouco a pouco, pois, ir conformando o que iba escoitando, non? Describindo, pois, tanto ritmos, como intensidade, como, non sei, matices que pode haber dentro da música, non? Despois tamén o que fixen foi limitar en canto a cromatismo ao branco e negro, porque o vía bastante apropiado no estilo para un libro de partituras, e tamén por encontrar un límite, non? Dentro da abstracción, que tamén é un campo no que non habitúo a traballar, e, bueno, pois, por comodidade, por velo de unha maneira correcta, non? Así, desde un principio, e gustoume. O que fixen foi representar dúas cousas, que é a gaita, por un lado, que é coa cor negra, intensa, e despois os grises, pois atribuínos ao acompañamento que leva esa gaita, sean as cordas, a percusión. Bueno, ese é un pouco... E logo tamén, bueno, xo quería preguntarvos como fostes construindo a idea, definindo cada detalle,
o papel que iba a ter cada unha de vos, quero dicir, foi un pouco así, foise construindo sobre a marcha ou xa dende o comezo, bueno, tú isto, eu isto, cada un fai o seu e xa, ou como, quero dicir, ou hai un traballo en equipo ao longo do seu desenvolvemento. Bueno, dentro da execución das láminas eu tiña claro que o papel que iba a usar, porque eu normalmente dedícome a acuarela. Xa teño o papel aquí, bueno, un papel indicado, o que sempre utilizo. Entón, pois, por telo aquí xa, pois, utilicei ese, porque me parece un papel axeitado, non? Para ese tipo de tintas. E despois, nada, da tinta china polo que che decía, non? Sí. Porque o vía, pois, moi apropiado para as partituras e, bueno, máis ou menos, desde un primeiro momento xa tiña claro o que iba a utilizar. O tema de xuntar as partituras coas láminas, bueno, xurdiu, bueno, posteriormente, claro, cando xa decidimos facer a exposición, en principio íbamos a facer solo as láminas, pero, non sei, vimos que era o seu, non? Integrar todo como unha peza única. Que, bueno, non sei se dixemos que tamén ao mesmo tempo as láminas expóñense e tamén se ofrece a posibilidade de escoitar o tema. Sí, é verdad. Con auriculares. Claro, na exposición, cada un dos cuadros leva debaixo uns auriculares que te permiten escoitar a peza no mesmo tempo que a estás observando, no caso de que queiras, claro. Sí. E logo, de todo isto, eu tamén quería preguntar, que xa citaba antes, que papel ten aí o Suso no medio de todo isto? Porque eu quixen entender estes días que tiña un papel dentro disto, non? Sí, claro. A idea, ao final, sale do proxecto de Boroa, non? Suso, evidentemente, creador, alma mater do grupo de Boroa. Entón, de aí xa, as músicas salen de aí, así que aí xa hai un papel importantísimo. E despois, a maiores, a pesar de que no que na parte da exposición sí que vai centrada no traballo que desenvolve David, no traballo que desenvolvo eu con respecto ás partituras e pensar e conformar como vai toda esa exposición. No libro, a maiores de ofrecer as partituras e as láminas, tamén van uns códigos QR insertados en cada partitura que te levan, por un lado, as versións orixinais da banda, non? Para que ti vexas a partitura e, se queres, podas escoitar o tema antes, que te pode axudar no estudo do tema, no caso de que estés interesado ou interesada. E, por outro lado, tamén, o que eu considero que é moito máis interesante, que leva uns códigos QR que van a unhas pistas de acompañamento, normalmente se chaman backing tracks, que foron elaborados por Suso. Esas pistas de acompañamento pois te permiten tocar co resto da banda, digamos, non? Unhas pistas de acompañamento onde a gaita non está e ti podes exercer ese papel de solista e, ademais, con unhas marcas, unhas precontas, bueno, na forma no que normalmente se utilizan os backing tracks para o seu estudo. Estaba pensando agora, claro, o traballo facendo todo o que é o debuxo, bueno, un traballo moi laborioso que necesita o seu tempo, a súa paciencia, non? Pero valorastes nalgún momento incluso pois que no medio, non sei, pois de unha actuación de Boroa estar ti, David, pois a vez representando nun debuxo en directo un pouco que vas escoitando, ou eso é moi complexo de poder plasmar nun directo? Bueno, claro, eso podemos imaginalo, non? Cando fan os grafiteros nestes concertos e tal, porque decir, valorastes eso en algún momento ou crees que podría ser viable, digamos, ou factible facelo? Sí, hai unha posibilidade de que se poida, de que se faga iso na exposición. Estivemos, de feito, ensaiando para facelo. Bueno, dependendo do equipamento do que dispoñamos ese día, pois pode ser posible
que se faga unha demostración en directo, tanto musical como pictórica. E logo tamén hai algo que é interesante, porque hai xente que pode dicir, bueno, ou que non coñeza tanto, bueno, pero é unha cousa escoitar a música, outra cousa é ver un debuxo, podo velo por separado, e xente como eu pode dicir eu, e tería capacidade de poder interpretar o que estou vendo relacionado coa música, que pistas poderíades dar aí para poder ir interpretando un pouco o que se ve e o que se escoita, ou non sei se hai algunha pista, algún consello ou algo que poidades dar, sobre todo para xente como a min, que somos analfabetos en todo isto. Pois mira, eu penso que é algo bastante curioso, porque cando tiña eu as láminas aquí na casa e viñan visitas, pois preguntáballe a xente, bueno, poñía ao mellor un tema e intentaba, dicíalle, intenta adiviñar cal é o... Realmente houve moita xente que acertou os temas, ou incluso un que casi os acertou todos, menos un ou dous. Bueno, pois, eso quere dicir que hai non sei, unha especie de puente, non? Entre a interpretación tanto da música como do debuxo en sí, porque bueno, eu teño que agradecer un montón aquí a Sabela de que me permitira ver a funcionalidade da abstracción dentro da pintura. Porque para mí eu non apenas coñecía o arte abstracto dentro da pintura que me interesara ou que me movera. Só coñecía a Zobel, o sea, un pintor que me gusta, o que fai, en canto á abstracción, pero non coñecía moito máis. Incluso me costaba entender, ou ainda me costa entender. Pero encontrei, pois, na música unha maneira moi funcional de describila. De feito, creo que a música é unha expresión moi abstracta. É un arte que expresa o abstracto, non se quere non quere imitar a realidade, non? De forma natural, como noutras artes, por exemplo, na pintura ou na escultura, as primeiras cousas que se intentan facer é imitar a realidade. En cambio, penso que ca música xa sae por natural, non sei, creo que sae xa facer unha abstracción sobre o sonido. Non sei, creo que é bastante apropiado ser abstracto pictóricamente para facer música. Sí, é verdad que as obras poderíanse apreciar por separado, quero decir, pero non sei se é porque xa levamos moito tempo integrándoas, para min o sentido completo está cando as apreciamos en conxunto, non? De verdad que creo que sorprenderíamos esa relación que rápido se atopa, ¿no? Hai en algunhas que é super evidente, hai en outras que, mellor, cabe un pouco máis de dúbida, pero eu estou segurísima de que, o comentábamos onte, cando estábamos falando, bueno, un pouco da entrevista do que íbamos a falar hoxe, digamos, eu creo que se poño a melodía de Alvídeo e a melodía de Isque Baja, e poño dúas láminas, creo que prácticamente o 98% da xente sería rapidamente capaz de asignar, non? Eso quere decir que hai unha forma de entender e de procesar aí que é bastante común ou bastante directa e que todos chegaríamos un pouco a esa mesma conclusión. Por lo tanto, se o 90%, o 98% chegamos a esa mesma conclusión, quere decir que algo aí de relación, non? Hai, non? Despois, cando estábamos falando así un pouco desto, e que a verdade é que despois quedamos así reflexionando un pouco e ao final, música e pintura son ondas, non? Que percibimos a través de diferentes sentidos, non? E esa relación, ao final, supoño, non sei, pero pensando un pouco máis profundamente, supoño que fai que o noso procesamento cerebral de algún xeito teña mecanismos parecidos, non? Non o sei, estaría interesantísimo que algún
científico poder descifrar un pouco máis todo isto, non? Pero claramente eu vexolle a relación. Como te digo, podense observar por separado, por suposto, e apreciarse por separado. Pero para min xa teñen o sentido cando as vexo xuntas, non? Para min a parte da pintura é unha parte máis da peza xa. E no teu caso, que ademais, bueno, ti és docente no campo da música, pensas que tamén isto pode axudar e servir, non? Pois nese propio campo, tanto as que sodes docentes como o propio, incluso o propio alumnado para, bueno, alumnado non do mundo da música. Crees que isto tamén pode servir? Sí, totalmente. Eu, de verdade, que creo que é unha forma de que funciona de disparador de creatividade, sabes? Un detonador para abrir máis campos, non? Máis ideas. E creo que nese sentido todo o que sexa estimular a creatividade é fundamental na docencia. Entón, bueno, pareceme que é unha idea que se pode aproveitar e que pode tamén dar ideas a outra xente que observe, non? E despois, evidentemente, na parte do que son os materiais máis prácticos, pois esa parte xa é evidente, non? Ademais, o libro, aparte de integrar as partituras ao principio, coas láminas, as primeiras partituras están escritas con ligaduras de expresión exclusivamente para que poidan ser interpretadas por calquera instrumento. Neste caso, o instrumento solista de Boroa é a gaita, pero esas melodías poderíanse interpretar por unha fagotista, por un violinista, por unha violonchelista, poderían ser interpretadas por outros instrumentos. E despois, na parte final do libro, van as partituras ornamentadas, que esa parte sí que está exclusivamente pensada para gaiteiros e para gaiteiras, donde se transcribe absolutamente toda a ornamentación que foi interpretada no disco. Esa ornamentación é exclusiva para o instrumento de gaita e, ademais, te dá, bueno, pois esas ferramentas na clase, non? Quero dicir, bueno, na clase ou cando calquera persoa que la coller para o seu estudo. Tipo de escoller unha obra e dicir, vale, esta obra vou utilizala para traballar tal aspecto con un alumno ou unha alumna, por exemplo, lle dou a partitura sin ornamentar e fai a túa versión, a túa propia ornamentación e despois comparas as dúas ornamentacións a da atrás e a que fixeches ti, por exemplo. Ou quero traballar técnicamente unha ornamentación en concreto, entón me vou directamente a unha partitura ornamentada onde tes que técnicamente traballar esos ornamentos. Outra das cousas polo que ao principio van sin ornamentación é porque non me gustaba coartar esa liberdade que ten o intérprete a hora de tocar un tema, non? Se a ornamentación ao final define tamén o teu estilo e a túa forma de tocar. E impoñer esa ornamentación desde o principio non me parecía axeitado. Por eso tomamos a decisión de primeiro presentalas en ornamentación e con certa liberdade para que poidan ser interpretadas libremente, incluso por calquera instrumentista e despois esa versión máis específica. Por eso creo que en total, entre ese que podan funcionar como un detonador de creatividade, non? Esa forma de presentala xunto coas láminas. Incluso, non sei, ese exercicio que o mellor pode facer mesmamente un alumno ou unha alumna de decir, vou intentar crear a miña propia lámina sobre este tema, non? E ver que diferencias hai co artista que o fixo inicialmente. Pareceme tamén interesante. E despois todas as posibilidades pedagóxicas que ofrece no ensino, non? Xunto cos backing track, etc. Din por aquí, se teño ganas de ver a exposición, vou aproveitar para preguntar de eso, porque estamos falando da exposición, pois un pouco que nos podes achegar información, pois, cando vai ser, onde, en que sitio... Sí, pois a exposición comeza este sábado, día 11, na Galería La 12, en Boiro, a partir das 8 horas, creo que. Sí, 8 da tarde. Aí sería a inauguración, estaría un mes, ata o 11 de decembro. E despois tamén temos pensado facer a exposición en Rianxo,
A data non é aínda segura, pero penso que sobre o 15 de decembro. Pero, bueno, xa se anunciará. Xa, eso iba a preguntar eu, se a xente se quere informar ou tal, vai estar nalgúna rede social concreta subida ou... A exposición? Ou... Sí, non... Da información, non? Sí, se vai a subir pois nas redes de Boroa ou onde vai estar en redes sociais, sí. A través das redes de Boroa vais a anunciar. Sí, tamén David Puente, na miña redes de David Puente, tamén o anunciarei. Tamén o anunciará. Eu, como non teño redes, pois non vos lo podo anunciar, pero supoño que nas personais de Suso tamén estará. As datas, é verdad que as datas da exposición de Boiro están fixas. Eso, do 11 de novembro a 11 de decembro, estará todo ese mes na Galería na 12, en Boiro. Bueno, na presentación haberá algunha sorpresa, Boroa interpretará algún tema, e o mellor, se as posibilidades técnicas non o permiten... Pois eso, tamén me sumarei ao directo. Bueno, tamén o meteremos aí nas redes Orgullo Galego para que o vexa a xente tamén, para que se informe. Entón, bueno, estade atentas ás súas redes, tamén nos meteremos algo nas historias de Instagram. E logo, aparte desta exposición, tamén, se non me equivoco, eso tedes previsto tamén, tentar sacar un libro, non? Entón, que nos podedes contar sobre isto? Pois que esa era a idea inicial e que pronto publicaremos o libro. En digital seguro, estamos intentando que saia en formato físico. Bueno, a ver se consigue para este ano. Eso será un libro que moi completo, cas ilustracións, cas pistas de acompañamento, as partituras ornamentadas, bueno, todo o que explicou antes a Vera. E, bueno, penso que vai a quedar unha obra moi elegante e moi completa. Algo que me viña agora a cabeza é a hora de debuxar, no teu caso, no caso da gaita, transmite algo que ti poidas plasmar no debuxo que non transmita outro instrumento ou transmite algo moi propio, moi propio dese son, dese instrumento que non suceda con outros. Quero dicir, transmíteche algo que ti sintas, bueno, pois isto non pasaría con outro instrumento. Sí, para min personalmente, en canto a descripción gráfica, para min é algo moi definido, sin difuminar, quero dicir, é un trazo moi definido, que non está diluído en auga, aínda que pode ser influenciado, o sea, por outros sons para que se dilúa na auga e que quede difuso. Pero, en principio, é un son nítido e, ao mesmo tempo, é un trazo fino, normalmente. Sí. Nada, básicamente sería eso. O que pasa é que despois, coa influencia dos acompañamentos, do ritmo ou de outras cousas, pois pode darme pé a representar de outra maneira. Incluso, sí. É que neste caso tiña que ser negro. O sea, porque era como bueno, pois o que é, non? A gaita, que neste caso é o instrumento principal do disco, pois intentaba que esa cor negra, pois que é evidente que é o principal dentro da composición, non? Pois lle dera esa identidade. E logo sobre estas láminas, bueno, falabades tamén do libro, as láminas como tal van a estar a venda en algún momento? Sí. Na exposición estarán dispoñibles para comprar. Estamos pensando tamén en sacar
na tenda online de boroamusic.com as láminas por encargo en un formato grande impresas en digital. Pois, pois nada, a xente que estea pois tamén pendente as redes de Boroa e a página web. E logo, en canto a esta exposición, tedes previsto, por exemplo, pois eso, a medio ou longo prazo, poder levala a outros lugares, ou a outras vilas, cidades, etc. Ou en principio estaría focalizado nesta? En principio, non sei, ao mellor falábase de Vilalba, non? Sí, bueno, a idea é que o mellor rodara un poquinho, é verdad que, bueno, para que eso suceda, hai que facer bastantes chamadas e tamén atopar xente disposta a querer colaborar e facelo. Hai unha posibilidade de que despois de estar en Boiro e despois de estar en Rianxo vaya para Vilalba. No caso de que sexa, o iremos anunciando. Claro. E a verdade é que, bueno, a min de forma persoal encantaríame porque creo que, non sei, creo que combinar música e pintura é unha conxunción estupenda, é unha forma de disfrutar diferente, de que te entren distintas sensacións e encantaríame mostrala un poquinho máis, se aquí tamén estivera de acordo, pero, bueno, como te digo, todos sabemos ben que esas cousas despois xa ás veces non dependen tanto de nós como de institucións, etcétera, non? Para poder moverse. Pero, bueno, realmente sí que é verdade que é unha exposición en ese sentido bastante cómoda, non? De trasladar e todo, porque ao final son eses 9 cuadros, non? Correspondentes aos 9 temas do disco, donde levan debaixo pois o seu correspondentes auriculares para escoitar. Bueno, quedarse ali un ratiño imaginando, non? Esas melodías sobre esas pinceladas. Sí, a min tamén me gustaría dicir que para min é tamén unha especie de homenaxe ao instrumento, facer estas láminas, porque, bueno, porque últimamente percibo que hai un prexuízo bastante grande aínda para este instrumento, a gaita, non sei, incluso, bueno, percibo por as autoridades culturais que hai uns prexuízos que non debería haber, e que espero que gracias a intérpretes como Sabela ou como outros moitos máis se poida ver de outra maneira, non? Bueno, que en concreto supoño que te estás referindo a unha experiencia que nos pasou recentemente. Experiencias recentes. Con respecto á exposición, con respecto a que cando se escoita que vai haber unha presencia dunha gaita, pois como que, pode ser moi ruidoso, pode ser que sone mal, pode ser que, non sei, prexuizos que hai alrededor dese instrumento. Igual que noutras institucións que se pensa que é un instrumento de segunda, non sei, cousas que non deberían de estar hoxe en día, xa. E es que nos tampouco lle facemos demasiado caso, pero sí que é verdad que, bueno, pois en concreto, claro, cando, por exemplo, non sei se podría decir o nome ou sería incorrecto, pero voume atrever. Pois cando mandas unha proposta para, por exemplo, Culturgal, non? Que sorprende que a contestación sexa como mellor que a gaita, non sabes se procede porque fai moito ruído e pode bueno, molestar, non? Quero dicir, ese tipo de cousas, pois ás veces confrontar ese tipo de cousas te sorprende, ainda que, bueno, é verdad que intentas seguir traballando sin que afecten moito, pero claro, é evidente que no momento dan así un pouco de... Sí. Que ademais é un símbolo cultural galego, entón que mellor que en espacios culturais ter unha gaita, non? Que onde noutros sitios
é un potencial incluso a nivel turístico. Vindo, por exemplo, este ano en Escocia, que eso, gaiteiros por todos os lados, vendendo gaitas de todo tipo, de pequenas, grandes, medianas, o sea, presente por todos os sitios, porque ademais é un elemento de identificación cultural, incluso tamén é un elemento, a súa música, e todo o que hai alrededor dela, de exportación, non? E eu creo que nós poderíamos facer iso tamén. Claro. Por suposto, é como ben testi de nome ser un orgullo galego. Pois sí. E é certo que, bueno, hai, así a nivel musical, hai moitos prexuizos, ainda hai que seguir abrindo moito o camiño. Eu creo que iniciativas así son moi necesarias, pero, claro, como se unha... Porque penso, como se unha batería ou unha guitarra non fagan ruido, ou como se 100 persoas nun espazo falando non fagan ruido, pero claro, unha gaita non é que faga ruido, o sea, é que está transmitindo algo, mediante o son, non? Pero está a transmitir algo. Pero bueno, eu creo que o importante é seguir aí traballando e seguir lanzando este tipo de iniciativas, non? Eso. Ademais, bueno, como te digo, para min é fundamental, non? Como música e pintura comparten moita linguaxe, non? Isto tamén o falábamos onte. Por exemplo, cando queres describir a pintura ou cando queres describir a música, utilizas palabras como tono, como color, como intensidade, armonía, ritmo, non? Bueno, pois ter a oportunidade de facer isto en conxunto con un instrumento a priori que, bueno, no que probablemente non creo que se tiveran todavía moitas experiencias entre música e pintura utilizando a gaita, non o sei, o descoñezo por completo, pero xuraría que non debe de haber moitas, pois a verdade é que faime especial ilusión, xa que, bueno, como ti xa sabes, eu sempre gústame traballar ao servicio da música e moito ao servicio da gaita. Pois sí, e con un resultado moi bo, eu recomendo a toda a xente que nos está a ver, aparte de seguir as redes de David e o seu traballo, seguir tamén a Boroa, porque, bueno, eu tive a oportunidade de vervos en directo por primeira vez este verán e, bueno, un espectáculo impresionante, que ademais a min algo que me sorprendeu positivamente é a combinación de estilos e música baixo, bueno, que podemos falar de música tradicional, non? Pero de distintas tendencias, incluso músicas de outros países, non? Mediante a música tradicional, eu creo que é moi recomendable e, mentras non haxa concertos, bueno, ver o Spotify, a página web, as redes. Nada, algo que vos quería preguntar tamén é se, como este proxecto que estades lanzando, existiron ou existen proxectos semellantes, non? A nivel musical, artístico, que puideran servir de inspiración ou pensades que tamén, bueno, o que estades facendo a vez é algo novidoso que pode, pois, máis adiante abrir camiño, pois, para que se lancen outras persoas. Un pouco, non sei como está como está o mundo nesta iniciativa que estás levando vos, non? Xa. Eu, honestamente, a nivel galego non podería decirte se hai propostas deste estilo, porque non o teño escoitado. De verdad que a min, ás veces, como non teño redes, me chegan informacións un pouco máis tarde, pero non me sona de haber escoitado por aí ou que alguén me comentara que existe algo así a nivel galego. O que sí é certo é que a fusión de música e pintura leva séculos nas inquietudes artísticas do ser humano, non? Hai, ao longo da historia do arte, hai numerosos exemplos de grandes artistas que no seu momento quixeron experimentar con esta fusión, non? Tanto no lado dos pintores e das pintoras como no lado dos músicos. Hai quen, por exemplo, é bastante coñecido a obra de Mussorgsky, cuadros dunha exposición na que se inspirou nas pinturas de un amigo seu, e hai bastantes máis exemplos de xente que, dende ambos lados, quixo experimentar. Tanto dende
a través da pintura despois facer a música, como dende a música despois integrar a pintura. O sea, esta combinación xenera curiosidade no ser humano dende fai séculos. E hai cousas interesantes por aí. Bueno, eu realmente descubrino a través de Mussorgsky, pero estou segura de que hai moitas máis cousas interesantes porque onte, falando desto, buscamos e había un señor, que agora mesmo non recordo o nome, que fixera como todo un espectro de color en base á música. E despois, a música de músicas coñecidas, non? E despois tamén, agora que estou pensando, é moi habitual moitas veces en sistemas pedagóxicos para piano ou en persoas que teñen sinestesia, estas cousas, asociar colores ás notas. Eu, por exemplo, recordo que había algún sistema de pedagogía centrado no piano, non? No que cada nota levaba unha cor. Ou, por exemplo, músicos que no seu momento, nas cousas que deixan escritas, din que tal tonalidade lle recorda ao vermello ou a tonalidade de X lle recorda ao verde, ou incluso asociando con instrumentos, non? Eu me imagino as trompetas en laranxa, eu me imagino os clarinetes en X cor, non? Entón, bueno, pois está claro que aí hai unha relación que chama a atención e que, bueno, seguro que aí, se nos poñemos a investigar un pouco, hai infinidade de proxectos que van por esta onda. A nivel galego, aí xa se me escapa un poquinho. Non sei, agora mesmo non sei. Entrando xa, bueno, no final, primeiro, un recordatorio, por se hai alguén que entrou agora, a exposición, nos podes lembrar, pois, día, hora, lugar. Sí, o 11 de novembro temos unha cita en Boiro, na 12, Galería La 12, para ver unha superexposición de Isabel Adaiz con Boroa. Eso, con sorpresa ali tamén para a xente que vaya. Claro. E logo, bueno, antes de rematar tamén, bueno, preguntarvos, pois, si, bueno, queredes apuntar algo que quedara atrás para dicir, lembrar algo, algún... Bueno, eu primeiramente quero agradecerte infinitamente unha vez máis que sempre estés connosco apoiándonos a todas as cousas que se nos van ocurrindo sempre dende Boroa, igual que nos facemos contigo, ti tamén con nós, e sempre te sentimos moi cercano e de verdad, moitísimas grazas. Brevemente recordar o día da exposición e tamén brevemente recordar que pronto estará disponible na página de Boroa estes produtos para que a xente poda mercalos, non? Pois o libro e despois probablemente tamén as láminas, en gran formato. Sería en boroamusic.com. Online. Xa estaba pensando agora que dicías ti, Isabela, como en redes sociais, entón non podes ver cando publicamos os teus vídeos tocando a gaita e chegan a xente por aí, como pasou, eu creo que foi o último que publiquei, que me falou unha profesora de Xapón, xaponesa, na Universidade de Tokio, pedindo o vídeo para poñelo na súa clase. O sea, son cousas estas que dis ti locas que chegan ás redes sociais e... Que bonito! Sí, eu xa lle digo aos usos, hai que mandarche máis por aí, así como os que tes por Viena, por aí, de viaxe por Europa coa gaita, a suministrar máis vídeos. Sí, mira, eu non teño redes, pero é verdad que de vez en cando xa teño así como unha especie de broma con Suso que lle vou dicindo, a ver, dame informe de redes, non? Cada X tempo para ver como vai o asunto. E despois moitas veces é curioso porque mándame xente coñecida, non tan cercada, non xente do día a día, non amigos, non? Pero xente, cada un ten un círculo, non? máis cercano, vai ampliando. E xente mellor que coñecida, que fai tempo que non ves ou que non coincides con ela, e de repente mandan unha captura de algo ao WhatsApp que saliu publicado, non? Esas cousas fanme tamén moita gracia. E despois tamén, pois, por xente achegada, non? Que me vai dicindo, pois pasou isto, de algo vou me enterando, pero é verdad que de todo non.
Bueno, mellor, porque senón o día que te enganches logo desconectarse desto é moi... nada, pola miña parte, nada máis, dicir, bueno, a xente que nos está a ver ou que nos está a escoitar tamén xa fora deste directo, que haberá moita que nos escoite nos próximos días, meses, etcétera. Seguir, bueno, pois tanto as redes en Boroa como tamén pois as redes de David Cuence, se hai alguén que non as atope, que nos fale por privado a nós, un Orgullo Galego, e xa facilitamos as redes. Animar tamén a xente bueno, a asistir á exposición. E no caso da xente que nos estades a escoitar cando esta exposición xa pasou, pois podedes tamén contactar con eles por si, bueno, xa está ese libro, esas láminas, etc. E nada máis, bueno, pola miña parte, darvos as grazas, parabenizarvos tamén polo traballo, bueno, tanto por esta iniciativa como por todo o que facedes, no caso de Isabela, que eu se iba coñecendo, non, pola música, no caso de David, que cada día é por tembra ou por outra cousa topo isto fixo David, non sei que, entón vou descubrindo o seu traballo, vou bueno, alucinante, de feito, con este da palpadora alucinei, porque anos atrás houve moitas iniciativas de tentar sacar algo así, un boneco, e sempre donde fallaba un pouco máis era no deseño, e este eu creo que está moi ben, a min pareceme moi bonito, de feito, de todos os que hai, pareceme o máis bonito, e, bueno, tamén eso, parabenizarvos polo traballo. Pois un placer tamén pola miña parte, que nos concederas esta oportunidade e nada, espero que nos vexamos máis veces. Pois sí. Seguro que sí. Eu esta do día 11 non vou poder ir, pero tedes que argallar aí algo, senón xa lle direi a Suso, hai que argallar algo en Vigo ou en Pontevedra, a ver se podedes ter todo ese arte para aquí. E nada, eso, novamente darvos as grazas, deixo-vos xa, bueno, sair, que van ser as 8, eu continuarei 2 minutos máis, e nada, graciñas por todo. Pois moitísimas grazas, un saludo a todos os que nos escoitaron e os que nos poidan escoitar, e nada, vémonos este sábado. Vémonos. Chao.